Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos un día máis, neste caso, mércores 21 de maio, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se queren, en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe imos a falarlles, pois, de un curso de manipulador de alimentos que vai a ter lugar aquí, de xeito gratuito, en Cerceda. Falaremos do torneo de fútbol base desta fin de semana, dos campamentos de verán, que aínda non abriu o plazo, pero que sepan que poden inscribir os seus nenos durante a época estival. Falaremos de unha andaina polo tramo do Vello Camiño de Santiago que atravesa en Crobas. Tamén lembraremos que haberá a finais de mes a Poseidon Race, será o 31 de maio. Lembramos a listaxe provisional de admitidos na guardería, que xa está publicada, e as futuras xa ampliación da mesma. Falaremos de axudas á natalidade, da oficina de rexistro clave do Concello de Cerceda e da homenaxe ao cura de Don Albino Verdía. En canto tempo, para mañán, seguiremos unha situación semellante, aínda que con subida de temperaturas. O Concello de Cerceda, xunto coa Cámara de Comercio da Coruña, organiza un curso de manipulador de alimentos ca obtención do carné oficial o mismo día, dirixido a persoas en paro que residan no Concello de Cerceda e tamén para autónomos ou traballadores en empresas locais. Este curso de manipulador de alimentos vai a ser o venres día 6 de xuño, venres 6 de xuño, ás 9:30 da mañán ata as 2:30 da tarde no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. É un curso gratuito, pero as plazas son limitadas. Xa poden inscribirse, se queren, por teléfono no 881 981 553 ou por correo electrónico na dirección viecerceda@gmail.com. Lembren que se trata de un curso de manipulador de alimentos que o Concello de Cerceda organiza xunto coa Cámara de Comercio da Coruña e vai a ser no Viveiro de Empresas no Acevedo dende o próximo, ou vai a ser durante todo o venres pola mañán, día 6 de xuño, venres 6 de xuño, de 9:30 da mañán a 2:30 da tarde. Vai dirixido a aqueles que queran obter o carné oficial de manipulador de alimentos e para aquelas persoas en paro que residan no Concello ou tamén para calquera autónomo ou traballadores de empresas locais. Mais temas, falamos do torneo de fútbol base. O Concello de Cerceda organiza esta próxima fin de semana unha nova edición do torneo de fútbol base que se celebra o próximo sábado 24 e domingo 25 de maio, en este caso 2 días para albergar máis equipos nas instalacións do Complexo do Roxo. A cita xa se consolida como unha das máis destacadas do deporte base na comarca e o fai con un importante crecemento respecto a outros anos. Se vai a pasar dos 40 equipos, que xa eran bastantes, a 52 equipos en 2 días, ampliando tamén as categorías. Espéranse que haxa unha gran afluencia non só de xogadores, que serán ao redor de 1000, sino de familiares e aficionados ao longo dos 2 días. Decir que presentaron este torneo de fútbol base o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, o edil de Deportes, Óscar Golán, e o director das escolas deportivas municipais, Alberto Pallas, xunto co presidente do Atlético Cercedense, Gabriel Bello. Todos destacaron o éxito desta convocatoria e o traballo conxunto entre o Concello e os clubes que fomentan o deporte na base. Mais temas, falamos do campamento de verán, porque o Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas. A primeira iría xa dende o 23 de xuño ao 4 de xullo e así sucesivamente ata a última quenda, que sería do 5 de agosto ata o 19 de agosto. O horario será de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres agás festivos
E tamén existe a posibilidade de un horario ampliado, que sería de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros e, se queren a quenda completa, é dicir, a quenda con horario ampliado, o precio sería xa de 70 euros. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades como xogos, deportes, aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e tamén terán merenda a media mañán. En Cerceda será no centro cívico e na polideportiva, mentras que na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O plazo para inscribirse abre aínda o luns día 2 de xuño. Sería cando abra. Luns día 2 de xuño estará aberto ata 16 de xuño e teñen que facelo no rexistro do Concello. Aínda non está aberto o plazo, pero xa poden ir facendo as súas previsións. Cambiamos de tema para falarlles de unha andaina polo tramo do Vello Camiño de Santiago que atravesa a parroquia de Encrobas. A Asociación de Veciñas e Veciños Encrobas Viva organiza o próximo sábado, este sábado que ven, día 25 de maio, unha andaina aberta a todo público co obxectivo de poñer en valor o Vello Camiño de Santiago, o seu paso pola parroquia de Encrobas en Cerceda e tamén facer unha actividade saudable. Esta actividade dará comenzo ás 10:30 da mañán dende a igrexa de Sumio no concello de Carral e vai a rematar no lugar do Vidual en Encrobas, tras un percorrido aproximado de 8 km. Habilitarase un servicio de autobús gratuito con saída dende o Vidual para despois chegar ata aí e volver ao sitio de partida. Sería tamén ás 10:30 da mañán. A organización facilitará información, ubicacións e logística adicional a través de WhatsApps. As persoas inscritas por elo teñen que facelo para dar os seus datos e poder así tamén ter esa información. A inscripción é obrigatoria e pode realizarse ata a xornada de hoxe, que sería o último día, mediante un formulario disponible nas redes sociais da Asociación de Veciños Encrobas Viva. Esta iniciativa conta coa colaboración do Concello de Cerceda e se marca no proceso de recuperación e difusión do Vello Camiño de Santiago, unha ruta baseada en trazados históricos documentados na cartografía antiga. O seu paso por Encrobas, o itinerario destaca polo seu notable valor patrimonial e paisaxístico, ofrecendo unha experiencia enriquecedora tanto dende o punto de vista cultural como ambiental. Recoméndase ás persoas participantes o uso de calzado axeitado, así como levar agua e froita para o traxecto. A Asociación de Veciñas e Veciños Encrobas Viva anima a calquera persoa interesada a participar nesta actividade concebida como un espazo de encontro, descubrimento e posta en valor do territorio. Outra cita importante que temos en Cerceda é a Poseidon Race, que será o próximo 31 de maio. Sábado 31 de maio terá lugar a edición número 4 da carreira de obstáculos Poseidon Race, onde vai a xuntar prácticamente 1000 deportistas inscritos. Este ano, como novedade, ás 11:30 da mañán organizan o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático. O 100% do recadado será para doar á Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio para esta carreira é de 10 euros. Logo xa, pola tarde, a mediodía, comeza a Poseidon Race de obstáculos, xa considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa na categoría élite. Xa dende o seu comenzo foi unha proba que foi collendo cada vez máis fama, foi collendo cada vez máis caché e a día de hoxe xa é unha das mellores de España, incluso de Europa. Decir que en este caso o seu mentor Álvaro Sánchez xunto co alcalde de Cerceda e o concelleiro de Deportes presentaron este evento no que ambos mandatarios e organizadores coinciden en que sin esa colaboración sería imposible darlle a este evento a magnitude que ten a día de hoxe e confían seguir facendo medrar. Incluso seguirán apoiando de xeito decidido esta colaboración tanto por parte do Concello como por parte da OCR Cerceda para que cada vez sexa mellor. Máis temas, falamos da listaxe provisional de admitidos na guardería e tamén a futura ampliación.
Xa está desde a pasada semana en exposición pública a listaxe provisional dos admitidos na Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda para o vindeiro curso escolar 2025-2026. Decirlles que na idade de 0 a 1 anos hai 4 admitidos e non hai listaxe de espera, mentras que na idade de 1 a 2 anos hai 15 admitidos e 8 en listaxe de espera, mentras que en idade de 3 a 5 anos, hai 25 admitidos e 10 en listaxe de espera. Precisamente, para reducir e eliminar a listaxe de espera, o Concello de Cerceda axudicou os traballos de ampliación das instalacións da Escola Infantil Os Pillavans, un proxecto que conta con un presuposto de 151.500 euros e se executará nunha nova aula que se conectará coa construcción xa existente a través do comedor. En total serán 70 metros cadrados os que se engadirán, reorganizando os espacios para favorecer un óptimo desenrolo das actividades. A empresa xudicataria é Obras e Viales de Galicia SL, con base no Parque Empresarial de Sigüeiro, que se encargará de realizar a obra. Ademais, vai a mellorarse o illamento térmico e a defensa contra as humedades. Se instalará unha nova rede de pluviais, así como se contempla tamén a mellora da iluminación interior e exterior, e así o Concello pretende que se reduzca prácticamente a listaxe de espera nos próximos cursos. Mais temas, falamos de axudas á natalidade. As axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional que o Concello de Cerceda otorga xa volveu a convocarse para esta anualidade 2025, tendo por obxectivo establecer as bases para as axudas económicas a familias do Concello, co obxectivo de impulsar estrategias para fixar e fomentar o aumento da poboación. As axudas que se otorgan son de subvención directa, son para persoas beneficiarias, en este caso os proxenitores de aqueles nenos nacidos, adoptados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano 2025. Cada nacemento que teña lugar ou por adopción ou acollemento poderá ter unha axuda de 300 euros. O plazo de solicitudes, en este caso, continuará aberto ata o 30 de novembro. O abonamento das axudas, o pago das axudas concedidas se efectuará nun único pagamento mediante transferencia bancaria. Falamos de a Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda. O Concello de Cerceda xa emite credenciais como é a clave PIN ou a clave permanente ou clave móvil para todos aqueles que queiran relacionarse electrónicamente coas administracións para facer trámites. A obtención desta certificación clave se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda sin ter que desplazarse a outros lugares. Calquera persoa que o desexe pode achegarse ao Concello de Cerceda e solicitar a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais. Aquí, un funcionario, mediante a presentación de un DNI e un número de teléfono móvil, donde lle chegará a mensaxe benvida ao sistema, realizará a solicitude. A clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, de certificado digital ou de DNI electrónico. Recordamos que o sábado día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura don Albino Verdía, cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama de Lesta e de Mercurín. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da iglesia de Queixas. A partir das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. En canto tempo, mañán xoves vai a dominar a influencia das altas presións con circulación do nordés. Deste xeito, teremos máis nubes canto máis a mitade norte da comunidade galega. De a mitade para abaixo da comunidade galega os ceos van a estar prácticamente abertos en xeral con algún tipo de nube medio alto. E nos en Cerceda cóllenos nunha zona intermedia, seguirán entrando polo nordés algo de nubes e de cando en vez poderemos tamén ver
o sol. As temperaturas pois terán un lixeiro descenso ás mínimas, mentras que as máximas seguirán sendo agradables. Os ventos van a soplar de norte e nordés moderados con refachos de fortes na costa. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo, nada máis. Mañán voltamos. Saúdos da radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.